na tarde dese xoves, onde se vai falar, vanse presentar diferentes sistemas de musido para grandes rebaños. Unha das presentacións será de Rubén Gómez. Rubén Gómez é técnico da Cooperativa Agraria Provincial e falará dos porqués, dos pros, das contras do sistema de musido que escolleron para instalar na Esperanza, a granxa da Cooperativa Agraria Provincial en San Sadurniño, onde muxen 450, 470 cabezas jersey. Aí se decantaron por unha sala rotativa, por unha serie de cuestións que ele explicará o detalle.